Atacade de nuevo ahora mismo. Ale, Sean. Si os llego a saber, no veño. ¡Ya volven! La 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 la. Veredes mundo, veña, alistádevos a lexión. ¡O ataque! Ay, sí, mira, xa fomos, e calquera volve. Cambiaremos de táctica. ¡As catapultas! ¡De máquinas de guerra! Esos aparellos no me gustan nada. ¡Disparen! ¡Alá vai o meu pasillo! ¡Vamos a quitar! Tenemos que avisar a Cleopatra. Só a raíña das raíñas pode deter las fuerzas do César. Boa idea. Vou escribir unha mensaxe agora mesmo. Ideatis pode alevar o seu destino. O can, Obélix é demasiado pequeno. Non, non é demasiado pequeno. Non sei se está imudo, Obélix. Este cabelo non pode levar mensaxe ninguna. Si que pode. O señor Asterix sabe o todo. O señor Asterix ten que mandar sempre. E sabe lo que di o señor Asterix. Non, que é o que di o señor Asterix. Aquí está a mensaxe. Pero como ya facemos chegar ata Cleopatra? Estamos sitiados. Será mellor que yo pregunte ao señor Asterix. Él sabe o todo. Veña, veña, Obélix, non o tomes así, home. Non aceptas unha broma? Sobre o meu can, non, señor. Pois que Ideafix leva a mensaxe e eu levarei a Ideafix. ¡Alerta! Un dos sitiados tende a sair! Non hai nada máis movido co exército. E que rápido se ascende. Galos chegados de lonxanas terras para me aburar co vos odio e desver como sabe morrer la raíña das raíñas. Vale, vale, mira, este canciño trae unha mensaxe para ti. Ui, que monada. Achégate bonito. Que lle dean un oso. Isto non vai quedar así, por Osiris. César é un trampulleiro. Vaite, galo. Deixo nas miñas mans. ¡Alerta! ¡Un dos sitiados tenta entrar! Noraboa, meu amigo. Ideafis cumpriu perfectamente a súa misión. Ah, velo, quen tiña razón. Espero que Cleopatra se dé a presa. Estas máquinas están esfaragullando todo meu pazo. ¿Ves, César? Ainda que non consigamos capturar eses malditos galos, o resultado será o mesmo, xa que o pazo quedará destruído. Ben, perfecto. A ver, César, certa dama pregunta por ti, Ali. ¡Ali!
Raíña, canto gusto verte. ¡Basta xa! Veño te ver de riguroso incógnito, coas presas nin sequera tiven tempo de mudarme. Cando se falla unha aposta non se poden facer trampas. Eu podo contratar os galos para che demostrar que o meu povo é quen de construir bonitos pazos. Exixo que os teus lesionarios deixen en paz os meus constructores. Pero iso non é todo. Ainda diría... Ben, Raíña, pídoche perdón. Oh, menos mal. Vamos, vamos a casiña. E agora que facemos? Oh, César. ¡Levantad o sitio! ¡Corre, imbécil! Viva por Osiris. E todo gracias ao meu Ideafix. E agora a traballar todos. E así foi. Traballaron todos e traballaron con gran entusiasmo. Posto que, non esquezamos o detalle, se o pazo non se remataba no prazo indicado, agardaban os crocodilos. Costume moi estimulante que caeu en desuso. E por fin un bo día... Oh, Raíña, o pazo xa está rematado. Cumpriche la túa palabra, número vice, Cleopatra cumprirá a súa. Por Osiris, que o cubran d'ouro. ¡Viva número vice! A máis fermosa das raíñas, perdín a aposta e recoñezo o teu triunfo. A ti, Cleopatra, corresponde xa honra de cortar esta cinta. Sei o moito que vos debo, galos, e fixestes vos merecentes da miña gratitude. Voltaredes a vosa terra na galera oficial da raíña, como prova de agradecemento de Cleopatra. Non era necesario, fermosa raíña, tal o guiño. Dime, hai vos xabaríns na túa galera? Vamos, Bélix. Que che pasa? Non faz máis que berrar. Unha galera oficial pode ser moi bonita, pero se non ten xabaríns, é unha galera como as demais. Todo mundo come, todo mundo bebe, todo mundo festexa o feliz desenlace desta aventura. E fartos de comer e beber, todos están satisfeitos. En fin, non todos. O chega a primavera, a magnífica galera de Cleopatra arriba ás costas da Galia. E a aldea recibe os seus heróis coa fachenda e o banquete de costume. E foi Ideafix que nos fixo todo. E que nariz, amigos! Que belido nariciño!